O 10 de marzo é o día da clase obreira galega. Pero que se conmemora nesta xornada? Pois a principios dos anos 70, Ferrol era un núcleo industrial cunha forte presencia do movemento obreiro. Os traballadores nos estaleiros de Bazán exixían melloras nas súas condicións laborais e a negociación dun convenio provincial que garantira os seus dereitos. Mentres o réxime franquista impoñía un marco estatal que perxudicaba aos obreiros de Ferrol. A tensión comezou a ascender o 7 de marzo de 1972. Ese día firmouse en Madrid un convenio estatal rexeitado polos traballadores de Ferrol e como resposta convocouse unha movilización. A empresa tratou de freala pechando as instalacións o día 9 de marzo. Así que isto fixo que os traballadores se manifestaran ao día seguinte. O día 10 de marzo concentráronse uns 4.000 traballadores ás portas de Bazán. Pretendían dirixirse cara ao barrio de Caranza, pero ao chegar á Porta Nova foron interceptados por uns axentes da Policía Armada. Os axentes abriron lume contra os manifestantes e foi entón cando Amador Rei e Daniel Niebla foron abatidos, mentres outras 28 persoas foron feridas de bala. Pero isto non foi todo. Os vindeiros días o goberno franquista decretou o estado de excepción en Ferrol, militarizou a empresa e detivo a máis de 100 traballadores, mentres que moitos outros foron despedidos ou sancionados. Estas represións fixeron que as protestas se estenderan por toda Galicia. E por todo isto, desde marzo foi declarado o Día da Clase Obreira Galega, unha xornada coa que recordar a Amador e a Daniel e coa que continuar reivindicando os dereitos laborais e sociais.